Soaban tambores de guerra no Vao, o Coruxo ferido no seu orgullo logo de non sumar ningún punto nas dúas primeiras xornadas, recibiu a Universidade das Palmas. Os vigueses saíron tremendamente motivados e aos 6 minutos David Campos non ia culminar esta acción de estrategia. Os canarios da Universidade das Palmas levaron o peso de encontro nesta primeira metade. O Coruxo defendía ben, pero Jorge Pérez tivo traballo como no disparo de Futre. Josiño Abalde non acababa de ver nada claro, sobre todo antes do descanso, cando a Universidade apretou contra dos canarios. Na Caridane non acerta a definir. Eran momentos de febleza local e o plan inicial non funcionaba. Outra ocasión para a Universidade e a ter a Ángel como protagonista. O vento soplaba na contra dos galegos, pero a situación ia trocar na reanudación cando Coruxo convertiuse nun ciclón na primeira acción da segunda parte, internada de Jacobo Campos. O lateral vai poñer o centro e o remate de Antón. Era 1-0 cando tan só ían 23 segundos. O autor do gol foi Antón, o medio centro que completou un gran encontro. No tanto deu as os verdes e no minuto 8 e a chegar ao segundo nun pase sensacional de Marco, e a definición é de Richie. 2-0 e o Coruxo que volvía a topar os seus sinais de identidade, a orde, a velocidade, a contundencia. Gran pase de Marco e tanto de Richie. Pero o mellor estaba por chegar cun verdadeiro golazo, o 3-0, nun lanzamento de falta que asina Jonathan Antúnez. Golazo do capitán dos verdes e xeito sensacional de pechar a primeira vitoria da temporada e da súa historia pro Coruxo na segunda B. 3-0, empurrón moral, ante todo, unha Universidade das Palmas. É un dos clásicos da segunda B, un dos clásicos de arriba, non? Entonces, bueno, pois nos ten que marcar un antes e un despois para saber que sí que podemos facer as cousas pois ben, non na primeira parte, sino na segunda. Cargado de moral, o Coruxo afronta a vindeira semana o derbi en Barreiro ante o Celta B.